Seguimos en Hoy por Hoy Vigo, estamos na radio, estamos aquí na tele, no plató de Televigo nesta entrevista dual como cada martes. Xa está aquí o Festival de Cannes 2026, agradecer ao seu director que neste día tan intenso, porque hoxe comeza todo, este aquí con nós, Alfonso Pato, director, que tal, moi boas? Hola, moi boas. Como levas? Xa Pois ben, a estas alturas da túa vida... Ben, estou aquí, acabo de presentar agora a homenaxe a Celso Bugallo, Sí. que están presentando esas curtas moi emotiva con Tatán e co director Álvaro Gago, e a verdad que foi aí moi bonito tamén a descoberta da placa, e está chovendo un pouco en Cannes, pero hai ahora mismo 200 rapaces por aí polo medio da aldea, e hoxe ás 7 tamén temos estaba para baixo de Carlos, pero hubo que cambiala para o baixo de Bugarín, que é a película 8 de Meden, que o teremos o sábado aquí con nós, que será unha das nosas... Que comeza forte a cousa, con esa estrella de 8 de Julio Meden, esa homenaxe a Bugallo, gran Celso Bugallo. Sí, porque Celso, bueno, é unha persoa que eu lembraba hoxe que eu conhecino moito antes de empezar o Festival de Cannes, e, bueno, cando empezou o festival sempre nos apoiou, foi o segundo premio Pedigrí do festival en 2005, o primeiro fora Luís Tosar, e despois seguiu vindo moitas veces a Cannes, e fixo unha cousa tamén que non moitos fan, que despois de ser un actor moi recoñecido, seguiu colaborando con curtametraxistas, con Álvaro Gago, Roi Fernández, que temos ali as curtas, sempre que o chamaban, sempre estaba disposto, e aparte con papeles moi bonitos, sempre, non? Que iso é moi importante, non ter esa conexión, os pés na terra, de non perder un pouco a perspectiva e ter ese talento tamén. Como conseguiches convencer a Julio Meden para que este aquí? Porque non é unha persoa que se... Bueno, pois ten un secreto, o de Julio Meden, e é que nos... Que é unha pasada telo aquí en Cannes. No, bueno, claro, unha persoa como Meden, que é historia viva do cine español de 4 décadas, casi, de películas, pois mira, é un secreto que non contei aínda. Iba a contalo o sábado, pero bueno, como os tratas tamén vou contar, porque Cannes ten moitos amigos e amigas que nos axudan, e unha das persoas que nos axudou nesto foi o gran Tamar Novas. Porque Tamar é un dos actores da película que proxectamos hoxe, ás 7, que ten un reparto galego, entón que están Tamar e Javier Rey tamén. Entón Tamar, bueno, entablou boa relación con él aí, e a verdade, pois, foi maravilloso. Dixo que iba a haber axenda, que si a primeira, e que encantadísimo de vir, que escoitara moitísimo falar do festival, e ademais ven con Monse, a súa muller, que é directora artística dos seus filmes, e, bueno, eu creo que ven aí, sai unha entrevista moi bonita aí na revista Cancine tamén, que nos deu, e, bueno, creo que é increíble ter a Meden e despois poñer a súa estrella no Torreiro, e vai ser moi emocionante, a verdade. Bueno, que hai moitos soldados de Cannes. Isto pasa moitas veces, non? Bueno, a través dun director, a través dun actor, dunha actriz, pois tes que estar en Cannes porque isto é unha pasada. Hai moitas veces que, grazas ás deferencias que tedes con nós, de poñernos pois a moitos dos protagonistas que pasan por Cannes estes días, isto pasa moitas veces, non? De, bueno, pois falei con non sei quen, que me dixo que tal, que tes que estar en Cannes, porque... Nós non temos comendadores como Orden da Cocido ou da Vieira ou do Albariño, pero temos grandes embaixadores que nos axudan moitísimo. A veces, bueno, estou falando de Tamar, pero hai moitas que se fixeron ao largo da historia do festival. Tosar axudounos a ter xente, lembro a Martín Cuenca, creo que era, ou xente que bueno, Javier Gutiérrez un montón de veces se ofreceu, con xente que, bueno, que decir que a veces chegan a sitios onde non podemos chegar nós e mandan, vale, sí que é amigo meu e lle vou decir, e xa lle, ou falei, a veces nos ofrecen, falei do festival e tal, e dice, bueno, pois sí, dille que veña e tal, e iso pois é maravilloso, non? Que pasen por aquí e sigan tendo ese vínculo con nós. 23 anos xa. Sí, 23 anos, nunca pensamos chegar aquí, nunca pensei tampouco eu personalmente que estaría aquí, pero bueno, vamos 23 anos e estamos, bueno, contentos de como foi todo, de como disfruta a xente, de como vive a aldea, e, bueno, sempre digo que é un festival moi especial, que, bueno, agora hai moito festival ao uso que son de copia e pega, con mesmo cartelería, con mesmos grupos, con mesmo... E fomentouse unha cultura de batir récords que non quere ser isto.
nós chegamos un momento, sobre todo a partir da pandemia, que freamos e dixemos, no, nós queremos construir un modelo que teña que ver coa crecer con comunidade, cabeza, o que haxa que crecer, e como hai que crecer. que sexamos únicos, diferenciados, e as marcas grandes que están en Cans non están en Cans por vender miles de litros de cervexa, que nós non somos o Resurrection, por exemplo, pero están porque nos ofrecemos unha marca única que é a nosa do Festival de Cans que non vai a topar ninguén en ningún outro sitio. E curiosamente, non de gran dimensión, sino que non quere medrar, quere ser eso, e temos un montón de patrocinadores que son fidelizados de unha década, non? E iso tamén é maravilloso, que se identifiquen co teu modelo de facer as cousas. Que iso é moi importante. Bueno, despois deste traballo, desa marca xa creada, pois tamén máis sinxelo que eses directores, actores, actrices, productores, pois estean en Cans e vexan isto como unha oportunidade tamén e como algo no que hai que estar. Puntuable tamén para os Goya, que isto é relevante tamén. Un gran aliciente, un gran incentivo tamén para as curtametraxes este ano, porque, bueno, eu non o sabía cando nos deron o premio que tamén eso era retroactivo. O ano pasado tamén puntuaron algunha de Xacio Baño, a de Arturo Franco, que este ano volve a estrear unha curta que se chama A filla do canteiro, que estuvo ano pasado na short list dos Goya e que os puntos de Cans tamén lle valeron para estar. E isto, pois, bueno, son uns puntos por estar en competición e outros puntos se tuvese en premio ou mención, non? Entón, nese aspecto, pois, todo o que podamos ser unha ferramenta que empuxe a que cineastas e directores e directoras saian hacia adiante a partir do festival, pois é maravilloso, non? Jaione. Así, bueno, Tamén, Jaione Camborda. Hombre, Jaione foi unha filla de Cans que pasou por aquí en moitos momentos competindo, enseñándonos as primeiras imaxes do Corno con Janet Novas, que é a nosa actriz da aldea, que foi moi emocionante ver aquelas imaxes casi crudas, 3 ou 4 minutos, e mira despois no que se convertiu ese filme, non? O que supuxo para Jaione, con esa concha de ouro San Sebastián, o que supuxo para Janet, co seu primeiro Goya, e entonces, bueno, ademais Jaione vai nos vaciar aí casi o seu disco duro de obras, de pezas curtas, coas que lle axudaron a construirse como cineasta, a marcar o seu ADN, e vai ter algunha sorpresa no medio que non podemos anunciar cal é, pero para a xente que vaya aí o sábado a 1:30 no Eixo de Carlos vai haber unha cousa aí moi bonita, non? Ademais de que venres tarde temos o coloquio con Jaione ás 7 e ás 9 coloca a súa estrela no Torreiro. Que vai ser, bueno, pois algo moi emotivo. Sí, vai a vir tamén o conselleiro de Cultura, que xa dixo que quería estar, e eu creo que vai ser aí moi bonito. Bueno, a ver, este ano como estás de coches oficiais, que o ano pasado aquelo parecía o Teatro Kodak, non? Este xoves temos algo que vamos a facer dentro do festival, que é a presentación do Hub Audiovisual da Zona Franca de Vigo, que será unha do mediodía, que vai reunir máis de 100 profesionais, non público xeral, productores, realizadores, creadores, e aí tamén vai haber uns cuantos coches oficiais que estamos aí en marcha con eso, e vai ser un evento importante porque é un pouco un link do festival coa parte da industria que tamén queremos aportar nese sentido, non? E que podedes aportar moito porque isto xa está consolidado, 23 anos é unha trayectoria tan importante, sen esquecer algo que é moi relevante para min, Alfonso, que xa, bueno, pois coñezo vos o traballo e que está aí, non? Que Cinemaldea, que levar Cans aos hospitais, que facer ese vínculo entre Galicia e o norte de Portugal con esa rede de cines de cidades do norte de Portugal no que queredes estar, internacionalizar tamén o Festival de Cans, estando en algunhas cidades europeas proxectando e creando vínculos. A mí isto pareceme tamén algo moi relevante do que é o Festival de Cans, a súa esenza. Sí, aí é onde tamén isto conecta co que decía antes dos festivales, non? Quero dicir que a maioría de festivales, sobre todo os de música, fais aí uns días como o circo, collen, levan a caixa e desaparecen e non volven nunca máis, pero aquí é un traballo coa comunidade, un traballo de conexión coa dimensión artística, date conta todo isto que falamos, Cinemaldea, Cinema Sorrisos nos hospitais, o Cans itinerante por capitais de Europa, todo isto xeneralle a esas curtametraxes uns 1000 espectadores máis presenciais, ademais de que nos
tampouco deixanos a curta, senón que pagamos por eses dereitos das curtas, que lle xenere algo. Entonces, bueno, é un traballo de estar aí todo ano, que eu penso que tamén as curtametraxistas que pasan valoran eso, non? Que non nos desprendemos deles. Ben sabes que acaba o festival e nos ofrecemos entrevistas cos que ganaron, que queremos que falen os cineastas, que falen os directores, que sexa unha plataforma de visibilidade para eles. Bueno, e iso é un traballo que nos gusta facer, non? E despois, moitas veces, eses gañadores ou gañadoras cos que falamos, porque Pato neso sempre ten moitísimas facilidades de queredes unha vez que chegamos ao palmarés, falamos con eles, despois moitas veces falamos con eles pois porque gañaron un Goya, porque estiveron en Cannes, porque estiveron en Venecia, porque gañaron no Festival Internacional de Málaga ou en San Sebastián, etc. E a primeira vez que falamos con eles foi grazas a Cannes. Isto pausou Alberto Vázquez, María Vázquez, Álvaro Gago e outros moitos. Sí, a verdade é que nese aspecto, bueno, esta mañán tamén conversando con algún medio falaba de que nós facemos como un ciclo, non? É dicir, mañá mércores, ás 4 da tarde, son Novas Camadas, non? Que aos cineastas menos de 25 anos, que este ano é un día que as novísimas, que orientalos en distribución, orientalos en laboratorios, e vai ser unha xornada dedicada a eles. Eses cineastas, neste ano, por exemplo, na categoría de ficción, xa entrou Manu Sacoga, que estaba en Novas Camadas, xa entrou Anxo González, que é un cineasta de Pontareas, que fixe unha curta que a prota é Mónica Camaño, que está moi ben e se presenta en Cannes, e o que facemos é ter como unha canteira de cineastas que vai crecendo, e despois vemos o seu primeiro filme, o seu primeiro guión en Fillos de Cans, en A que andas, e logo moitos deles viremos a súa primeira peli. Anxos Fazáns, que este xoves pola tarde presenta as liñas discontinuas, tamén naceu aí. Bueno, o xoves tamén, pasado mañán, é apertura con Julia de Paz. Non é o caso dela, pero si de Janet Novas, que vimos tamén as primeiras cousas en Cans. Entonces, bueno, é como o público vai vendo como van medrando, e vos nos medios ao mesmo tempo tamén ides vendo, non? Como van crecendo, e eu creo que eso é o bonito de facer un festival. Bueno, pasou con Dani de la Torre, cando entrevistamos a Dani de la Torre tamén, e outros moitos, así vou lembrando, pero hai moitos nomes. A música tamén vai estar presente en Cannes, Alfonso. Sí, moi presente. Non, moi presente. O sea, mañá mércores tamén o día dos veciños, que presentamos a curta colectiva que é maravillosa este ano, unha curta de ficción, 40 veciños da aldea que participan na curta, que dirixiu, bueno, Juan Malodo, co equipo todo de Cannes 303 que temos todo o tempo. Mañá mércores teremos as pandereteiras de Cannes, e a Cor de Cannes, que é o día local. O xoves a Laura La Montañe, que é o retorno aos escenarios ás 9:30 na Praza do Concello. O venres a gran Aurora Beltrán con Nat Simons, pola tarde a Lana, que son renovadores da música tradicional en Galicia, e o venres, bueno, teremos a The Homens, o retorno de The Homens. Vai haber unha sorpresa moi chula no Torreiro de Cannes con The Homens, que non podo avanzar, pero que está aí. A Arizona Baby, bueno, tamén aínda a presencia, o avance do documental, da serie documental sobre Siniestro Total, que estará Julián Hernández en Cannes presentando, que hai tempo que non se deixaba ver por aquí. Hai moito tempo que non. E Benín Jures, e tamén, bueno, a música do Coyote no Invernadeiro, de Moncup, que con ela vamos a facer a xente que vai existir a grabación do documental Juliette Camille, que dirixe Paloma Zapata, a realizadora catalana, que vai rodar unhas secuencias en Cannes. E, bueno, en realidad é un programa moi extenso e eu creo que vamos a disfrutalo moito. Víctor Coyote, bueno, que tamén ten o seu espazo, tamén a súa homenaxe en Cannes. O fin de semana pasado foi un exitazo a apertura da exposición. Había tempo que, bueno, é a primeira vez que Víctor enseña, bueno, e moito máis que ten, de cartelería, de Crimen perfecto de Alex de la Iglesia, de películas de La Cuadrilla, de documentais que dirixiu el como Afranio, usou concertinas, de videoclips que fixo Carmiña Bacaloura, para Mastretta, para Los Rodríguez, con storyboards. Eso vai estar o sábado nas obras audiovisuais, pero tamén se pode ver aínda a exposición no Círculo Recreativo Cultural, sobre todo os xoves, que a xente que veña toda a ver as películas ao Círculo, que a primeira é ás 5, que é a de as líneas discontinuas, e La Buena Hija é ás 8, pois poden ver asistir a isto do Coyote, que ademais o venres pola noite recibe tamén un chimpín de prata. Tamén, é verdade.
O que está claro, cando estamos repasando todo o que hai e todo o que vai haber, bueno, pues, o importante tamén é a competición. Que colleita temos este ano, Alfonso? Bueno, Que pálpito tes? Bueno, pois temos moi boa colleita e que mestura veteranos con algúns máis novos. Por exemplo, temos a Guillermo de Oliveira, que é un cineasta de aquí, de Vigo, que vai presentar en breve a súa primeira película, que fixe unha curta que se chama Cara de Cona, que é un pouco de, bueno, comedia negra aí. A semana pasada coñeceuse que terá 10 nominacións aos premios Fugaz, que son como os premios das curtametraxes. Guillermo, que estuvo tamén nominado aos Goya polo seu documental Desenterrando Sad Hill, vai a presentar en Galicia aquí a súa curta. Temos, por exemplo, un cineasta de Pontevedra novo interesantísimo que se chama Varo López, que a súa curta Lago Silente é unha curta moi curiosa, sin diálogos, que gañou nada menos que o premio do público en Málaga na categoría de curtametraxes. É un rapaz moi novo que se presenta tamén a curta aquí en Galicia. Pois temos a Anxo González, que é un cineasta de Pontareas, que xa comentei antes. Temos a Paula Pereira, outra cineasta viguesa, que tamén vai estar na competición oficial. Pois temos despois en animación a Manu Sacoga, a curta O Corpo de Cristo, da Premio Nacional de Cómic Bea Lema, que ela non pode estar, pero vai estar Chelo Loureiro, a produtora. Virginia Curiá, que é unha cineasta moi experimentada de animación, que presenta a curta o mesmo dentro de, bueno, dunha temática que ten que ver co acoso digital. Bueno, hai moitas partes da liña editorial que teñen que ver con cuestións de xénero, desde a diversidade sexual a violencia machista, outras que teñen que ver coa despoboación, que tamén, por exemplo, venres tarde temos a película 360 curvas, que eso xa está todo vendido hai tempo con varios membros de Ningures, e hai películas que van nesa liña como A filla do canteiro que decía antes Arturo Franco, Candela Conde, unha cineasta do Porriño, moi interesante tamén, que medrou unhas novas camadas, que fixo A senda da deshabitaxe, que estrena na categoría de Furacáns. Temos a Hugo Amoedo, un cineasta de Redondela moi interesante, con Musafari, que vive habitualmente en México. Outra cineasta de Redondela que é Diana Toucedo, que tamén está presentando a súa nova curta en Furacáns. E, en fin, hasta 30 cineastas que están en competición e vai ser moi interesante. Hai nivel e agora tocará ao xurado tomar e deliberar ben para ter un gañador ou unha gañadora do Festival de Cannes. Pois, Alfonso Pato, moitísimas grazas por estar aquí con nós, en directo, na tele, na radio. Feliz e bo Cannes 2026 para ti e para o teu equipo. Moitas grazas a vos sempre pola vosa atención. E a polo 27, que xa está aí, xa queda pouco. Non te asustes, estaba Pato dicindo, deixame disfrutar isto, que teño moito que facer. Non crees que esta mañán pechei 2 contidos para o 27, xa, que non paras, ben, eso é bo, eso é moi bo. Despedimos aquí na tele e de seguida voltamos na radio. Ata agora.